Boiro acollerá o domingo o Campeonato Galego de Remo Ergómetro. O pabillón da Cachada recibirá preto de 500 deportistas para unha actividade que chega por vez primeira ao municipio. O pabillón da Cachada albergará este domingo o primeiro Campeonato Galego de Remo Ergómetro celebrado en Boiro. Será o domingo 2 de marzo e nela agardase unha participación superior aos 600 deportistas. Trátase dunha actividade novidosa para Boiro impulsada polo Club de Remo Cabo da Cruz, que pretende chegar o remo ergómetro á vila. Salíndonos da rutina, máis motivar aos rapaces que vexan a competición, que coñezan ao rival, que aprendan a competir. E, aparte disto, tamén supoñemos que é algo moi bo de cara á actividade do club. Non solamente de cara á actividade do club, sino de cara ao Concello, xa que é un evento que se espera, polos datos que temos de momento, máis de 500 deportistas e probablemente tamén máis de 500 personas de afluencia. A nivel interno do club van participar ao redor duns 100 deportistas e tamén en todo tipo de categorías, incluso na categoría de paraolímpicos, na que temos unha colaboración con amigos de 4 rapaces que van tamén a formar parte da competición. Espérase que a participación sexa das máis altas nos últimos anos, podendo chegar a superar mesmo os 600 deportistas. Podemos falar ao término que seguramente sea unha dos anos que máis participación vai a haber e seguramente incluso se bate o récord. A día de hoxe estamos falando de que hai sobre 224 deportistas no masculino e 221 no femenino a nivel individual e despois estamos falando de que vai haber ahora mesmo 33 equipos tanto no masculino como no femenino. Os equipos están formados por 4 integrantes, así que estamos falando de casi 700 deportistas e aínda a participación de homes e mulleres será case equitativa, habendo categorías nas que incluso hai máis deportistas femeninas que masculinos. Unha mostra do traballo feito pola Federación e os clubes en prol da igualdade no remo. Senón que ao final a Federación está formada polos clubes e que os clubes cada vez danlle máis importancia ao traballo da igualdade. Estamos vendo que en moitas categorías, podo destacar, por exemplo, a categoría infantil femenino, na categoría masculino hai 52 rapaces inscritos, que son moitísimos, pero que no femenino hai 77 rapazas inscritas para esta categoría. Así que isto goza o remo, está empezando a gozar de moi boa saúde e un pouco a tarea pendente que temos, que penso que é transversal en todos os deportes, pero nós temos que ocupar do remo e intentar que estes rapaces da categoría cadete a xuvenil, que é onde suele haber un corte máis grande, pois continuar, que haga unha continuidade. Dende o Concello de Boiro apostan así por unha proba novidosa que trae o remo á terra. Buscan con iso potenciar un deporte en auxe o tempo de atraer visitantes á vila para fomentar o consumo no comercio local. Non o dudamos porque, aparte de que é unha modalidade nova donde esperemos que a xente lle guste, vamos a montar ali un equipo de imaxe e son donde a xente poda disfrutar desas gradas dese deporte tan completo como é o remo ergómetro. 500 deportistas, falamos de 500 deportistas, e a aglomeración da xente vai ser moi significativa, non? Para disfrutar dun día de deporte, para tamén positivo para a economía boirense, sin duda, porque, evidentemente, canta máis xente veña a Boiro, pois é positivo para todos, para a hostelería, e move a economía.